Lista, señor Besteiro. Era Galicia caridade. Agora quedou claro. Moi ben. Bueno, señor Rueda. Señor Rueda, de non a guerra, nada de nada, claro. Eso non tuvo tempo de pensalo. Bueno, xa mo dirá agora, que vai dicir que sí, firmemente, ese non a guerra e sin ningún tipo de peros. Falemos de vivenda. Falaba ahora de que a xente se apuntaba máis ao rexistro de demandantes de vivenda pública porque ahora vían que a cousa iba en serio. Antes era, todo foi unha coña antes, os últimos 17 anos. Agora vai en serio. O sea que o que pensa todo o mundo que é, oye, voume apuntar ao rexistro de vivenda porque non teño vivenda, porque teño unha necesidade. Vostede dice que non, que é unha confianza cega nos novos proxectos edificatorios de vivenda pública da Xunta de Galicia do Partido Popular, ese mismo partido que durante 17 anos non fixo vivenda pública. Bueno, si non se convence o que non quere, nin se conforma o que non quere. 31.507 persoas, galegos e galegas, que se apuntan a ese rexistro de demandantes de vivenda pública. Mire, 22.856 deles apúntanse ao aluguer. Isto é un mensaxe claro. A xente aposta polo aluguer. E, por tanto, nese sentido, lle están mandando un mensaxe claro, non? Que moitos teñen dificultad para mercar, pero si apostan pola medida do aluguer. Si tuveran vivenda, claro. Hai vivenda baleira en Galicia? Si. Mire, xa non lle digo as 500.000 das que se falan en algúns censos estatísticos. Vamos a poñerlle un quinto. 100.000 vivendas que pode haber. Bueno, esas vivendas son as que a Xunta comprometida podría poñer no mercado do aluguer, intermediando, dando garantías aos arrendatarios e tamén aos arrendadores. Unhas garantías de tempo, eso sí, con compromisos por parte de ambas as dúas bandas. Un compromiso por parte do arrendador de manter unha renta moderada. Que a confianza e que a garantía que impón o público, que impoñería a Xunta de Galicia, intermediando e operando no mercado. Eso que é o que non queren facer vostedes. Execución orzamentaria da Xunta de Galicia nos últimos 17 anos. Claro que sí, señor Rueda, vostede leva 17 anos no goberno. Ou é que renuncia á política que fixo o seu partido durante eses últimos 17 anos? Orzamentos en eses anos, do 2009 ao 2026, 997 millóns. Executados 470. Esa é a súa condena. Eso é o que fixeron durante os 17 anos, por certo, nos que está vostede no goberno. Vivendas baleiras, necesidade de chegar ao aluguer, quen está máis penalizado por esa falta de vivenda, que son os mozos e as mozas, e as familias que teñen dificultades para chegar a fin de mes porque non teñen disponibilidade económica, porque o seu salario non lles chega para cubrir as súas necesidades de vivenda. Apostamos por unha medida do Banco Público ao Lugar, pero vostede todo o que sexa intervir no mercado lle parece unha obscenidade. Falábamos de sanidade. Eu creo que todos que estamos aquí recordamos cando nosotros pedíamos cita para a atención primaria e o día seguinte ou 2 días despois recibíamos esa atención. Cando íbamos a pedir unhos análisis nos extraían o sangue e aos poucos días, 4 días, que va, menos, 3 días, tiñamos o resultado desas análisis. Eso é ciencia ficción neste país, porque fai pouco que era así, eu o lembro. Agora temos que esperar, sí, dice vostede, pola folga. Oiga, mire, que a folga foi o 43% dos que non chegaron ao cupo de máis de 4 días, que non chegaban aos 4 días que vostede se propoñía como obxectivo na atención primaria. Pero é que antes desa folga, por certo, según vostede, seguida minoritariamente, por tanto, con pouca afección sobre eso, no ano anterior, no 25, o porcentaxe se moveu durante todo o ano 25 entre 32% e 39% de xente que non chegaba a eses 4 días que vostede tiña prometido. Lle parece un funcionamento normal. Un de cada 4 non conseguiu cita no sistema, pero eso é normal.
378.749 persoas en lista de espera, máis de 50.000 da última oleada nas listas de espera. E a vostede lle parece normal. Medran os seguros privados e lle parece normal. Por qué? Porque a xente dice, oye, se non me van a atender, vou facer un seguro privado, claro. Medran un 20%. Bueno, a mellor é un síntoma dunha gran actividade económica, que a xente inviste, lóxicamente, porque considera que é super necesaria esa opción. Pero iso dá unha marca de como se está percibindo o servicio da sanidade pública, punteira, e como se percibe a necesidade e a realidade da sanidade privada. E aquí xa vai pa nota, baixas laborais, unha preocupación enorme. Temos unha preocupación polas baixas laborais. E digo eu, pero logo que nos está dicindo? Que os que dan as baixas laborais, os médicos e médicas de Galicia, o fan dunha forma indecente, non o fan dunha forma consciente, non responden... Bueno, eu desde logo non lle dou a baixa aos traballadores. Quen lle dá a baixa ou lle confirma alta, creo que é un médico, é unha médica. Pero vostede parece que lles bota as culpas desas baixas elaboradas. Algo falla no sistema. Pregúntelle ao presidente do Parlamento, que é inspector médico. A mellor por aí podían funcionar as cousas dun xeito diferente. Pero, en todo caso, vostede responsabilizou dese número alto de baixas laborais a quen dá a alta ou a quen dá a baixa, que son os médicos, non son eu, nin é vostede. Falaba en relación ca atención primaria e hoxe todos os sondeos de opinión marcan que a percepción que teñen os galegos e galegas sobre a atención primaria é moi deficiente. E é, na percepción dos galegos e galegas, o principal problema que ten a nosa sanidade pública. Xa non lle falo en que posto estamos na percepción no ranking de todo o Estado. Esperaba que falara de financiación autonómica, señor Rueda. Claro que sí. Dedicoulle 10 segundos na súa primeira intervención. Dunha hora e media, dedicoulle 10 segundos. Sí, oiga, está aí, 3 líneas clavadas, 11 minutos. Un presidente que se precie e que defenda un sistema de financiación autonómica. Mire que non se leva falado de financiación autonómica aquí en Galicia, de si boa, mala, esta, a outra, o concerto, non concerto, a financiación singular. Mire que non se leva falado desto, non? Vostede incluso falou en decembro do 2024, falou, claro, daquelas, en decembro do 2024, el bulo e o fake era que iba a haber condonación da débeda solo para Cataluña. E claro, naquele momento non se falaba de financiación autonómica. Entonces, vostede se veu arriba e dixo públicamente: Galicia necesita, e voulle reclamar ao Estado, 500 millóns para cubrir os servicios públicos, porque é o déficit que estimamos naquele momento. Decembre do 2024. Claro, daquelas nadie falaba de financiamento, falábamos de que a condonación da débeda se iba a producir e só para Cataluña. Ao final veo a condonación da débeda, claro que sí, e chegou para todos os que estamos no réximen común, non para os que están en outras fórmulas, como o concerto ou cupo, Navarra e País Vasco, excluídas da condonación da débeda. E tampouco nos gusta. 4.010 millóns. Para redondear, mire vostede a cifra de 12.010 millóns de débeda no noso país, pois ora podíamos quedarnos con 8.000. Que dicen que non é boa. Isto non entende ninguén. Digo, eu sento ser reiterativo, pero non entende ninguén. Cando mutualizamos a débeda europea é bon, non? Cando fixemos os fondos europeos, a decisión da Unión Europea de mutualizar a débeda de todos os Estados, iso foi unha boa decisión. Non dixeron vostedes, os galegos vamos ter que pagar a débeda dos rumanos. Non, pareceulles ben. Ahora que se fai un sistema de mutualización da débeda, lles parece fatal. E sabe por que lles parece fatal? Porque desde Madrid lles dixeron que non o fixeran. Porque vostede, reiteradamente, ven aquí e nos dice, oiga, os seus compañeiros do Partido Socialista en Asturias e en Castela-A Mancha, oiga, están a favor da condonación da débeda. Vai ter que cambiar de exemplos. Están a favor da condonación da débeda. Non lle dicen esas nas reunións cando se xuntan? Si, home, diciu públicamente. Hombre, pois logo terá que volver a chamar ao presidente da Xunta, do presidente do Principado, que acepta públicamente a condonación da débeda. Dixolle que non. Pero como se fía? Asturias dice sí, a condonación da débeda. Si, home, pois estamos na condonación da débeda. Despois vamos co financiamento. Estamos coa condonación da débeda e Adrián Barbón, o presidente de Castela-A Mancha, dice que sí que van a aceptar. Home, claro que van a aceptar, porque lles parece boa a condonación da débeda. Vostedes non. Bueno, algúns, os de Valencia están encantados. Os do Partido Popular non dicen ni mullos de Murcia, nin lle conto co sistema de financiamento. E agora é así, cando ten que explicarlle a todo o mundo que lle reduzcan a débeda a Galicia é malo, bueno,
como explican vostedes as cousas, non? Porque, ao final, evidentemente, xa sin poñer ningún exemplo, nin pensar que esos cartos se podan investir en servicios públicos, que se pode, eso sí, actuando sobre a faceta e a parcela dos ingresos fiscais, claro que sí. Pero xa partindo deso, home, coincidiremos en que a situación financiera de Galicia é millor con 8.000 millóns de débeda que non con 12.010 millóns de débeda, non? Hasta aí podemos chegar. E é aquí cando un presidente de primeira que leva falando e desprestigiando o sistema de financiamento autonómico ven a esta tribuna e defende cal é o seu modelo de financiamento autonómico. Pero non tuvemos a suerte nin o placer de escoitar cal é a súa posición. Nós, o resto de partidos, temos unha posición. Discutímola, podemos estar de acordo ou non, eu non comparto a decisión de financiamento autonómico do BNG, pero entendo as súas razóns políticas, pero non as comparto. Pero a do Partido Popular non a coñezo. máis alá de que lo que es de todos lo decidimos entre todos. Hombre, un pouco de liderazgo nesta cuestión, non? E non superemos eses. A mellor é que o problema que hai é que non lle deixan falar deso. Ese é o problema. Porque o que quero traer aquí, o que trouxen aquí neste debate, é que partamos desa cifra e mellorémola. Pero para iso hai que falar co goberno. Non se pode dar a escapada por resposta. E, sobre todo, vostede ten que garantizar que o acordo tamén o ten cas comunidades autónomas do Partido Popular. Non é capaz porque non teñen unha posición, non son capaces de vir aquí a defender o financiamento autonómico. Cando eran 587 millóns e vostede pilla 500, é un desastre. A condonación da débeda, nada de nada. Non nos negamos a falar co goberno porque eso, claro, queda mal. Non podemos falar porque lle prometimos a Feijóo de que non falaríamos e que deso seríamos absolutamente dilixentes. Incluso plantearíamos algún recurso de constitucionalidade que supoño que está a caer. Sea valente, plantee un esquema, o seu modelo de financiamento autonómico. Traiga aquí a aumentar competencias en capacidade fiscal, en autonomía fiscal. Seamos capaces nós tamén de recaudar máis impostos. Aí xa nos veremos como estamos ca conta, non? Porque cando se trata de bonificar, facer bonificacións fiscais, baixar impostos está ben, pero se tuveran vostedes a responsabilidade de recadar os impostos directos que recada o Estado, xa veríamos como nos lucía o pelo. Aí sí que non queríamos ter autonomía, porque neste país quen cobra os impuestos xa sabe quen é, Pedro Sánchez e os alcaldes e alcaldesas, porque a Xunta de Galicia, aínda que ten a responsabilidade, ten unha capacidade de gasto público por riba do 40%, non recada impuestos, faltaría máis. Por tanto, así non teño que repostar diante dos veciños e das veciñas sobre os servicios que a Xunta de Galicia presta. Pero como lle falta valentía para pedir ese autogoberno, que, por certo, falando de autogoberno e falando de competencias, señor Rueda, xa sabe vostede que a máis competencias, maior financiamento. Bueno, o panorama que poden enseñar vostedes non é comparable. Por suposto, non co goberno que presidiu Emilio Pérez Touriño, que conseguiu 10 competencias en 4 anos. O brillante bagaxe da Xunta de Galicia do Partido Popular é unha en 17. Non estamos para chufarnos, En materia de industria, agora volveu outra vez o hidroducto. Tiñamos entendido que xa esa posición estaba defendida tanto polo goberno como por Enagás. En todo caso, vostede sabe perfectamente que esa reconsideración a 5 anos se basa fundamentalmente en que a produción de hidróxeno non vai a chegar hasta esa fecha. Por tanto, vostede o sabe absolutamente. Bueno, pode negalo ahora, pero se o nega, evidentemente, estará demostrando pouco cuestión e pouco coñecemento sobre a cuestión. A única medida industrial é ampliar o capital público de recursos de Galicia. Non nos dicen quento nin como, que tamén me parece, pois de vir aquí a anunciar esa medida estrela, o lóxico é que nos dé máis información sobre eso, porque dá a sensación que xa vamos a ter o mismo lío que con Altri, que non vamos a poder ter información, que isto é unha empresa tamén participada por privados, non sabemos se todo o desenvolvemento de capital está feito por todos, cando será, teño ganas de ir a esa xunta, inda que sea como invitado, non como accionista, pero teño ganas de ir a esa xunta xeral de recursos de Galicia para ver o que se fala, previsións de beneficios, en definitiva, estas cousas que lle preocupan aos accionistas nas empresas, non sei se o saben, pero os accionistas cando chegan ali queren preguntar que hai de lo mío. Bueno, pois esperemos a que efectivamente esa xunta xeral se faga e veiremos esa aposta por esa cuestión, non? Bueno, presume vostede dos plans estratégicos industriais, 14, prácticamente, salvo algún, están casi todos paralizados. E por qué? Porque chegan fondos europeos, chegan fondos do Estado, pero outras comunidades, cando apostan realmente por unha iniciativa, están dispostas a poñer tamén cartos da propia autonomía. Sí,
Hai moitas autonomías, algunha do Partido Popular, Valencia, por exemplo, que apostan por unha iniciativa estratégica. Cando todo é estratégico, créame, señor Rueda, nada é estratégico. E ese é o problema que teñen vostedes, o que teñen tamén con Altri, porque non tiñan plan B. Todo apostado a Altri, todo, porque non había outros proxectos industriais para a provincia de Lugo, claro que non. Onde estaban? Que levamos traballando con esos proxectos industriais de Lugo a intemerata, non? Eu lembro, cando era concelleiro no Concello de Lugo, e vostede xa defendía aquel Lugo Impulsa. Onde vai, 25 anos, Sí, eu me lembro, deso tiño boa memoria, Donde vai o Lugo Impulsa? E, sin embargo, na planificación enerxética era fantástica. Na primeira reunión de saída era fantástica a planificación enerxética do Estado. Ora xa non é tanto. Hai outras ampliacións de rede eléctrica na provincia de Lugo, pero esa non lle interesa falar nada. Galicia recibiu 4.830 millóns de fondos Next Generation. Fondos dos cales 3.079, se as cifras son correctas, foron executados directamente pola Administración do Estado, o 80% das persoas beneficiarias son PEMES e autónomos, o cal confirma que os fondos europeos están chegando á economía real, non? Mentres tanto, a Xunta mantén 700 millóns sin executar a este tempo. 700 millóns. Bueno, e despois pide, queremos gestionalos nós. Oiga, isto pasa como a PAC. Sabe que o seu partido, a dereita europea, está defendendo nada de regionalizar os fondos, sino centralizalos. Curiosamente, aí compartimos nós, o Partido Socialista, a opinión que ten usted. Pero vostede parece que non ten moito peso en Europa, porque a dereita europea vaille por outro camino en relación cos fondos europeos. Faleille de autogoberno, faleille da irresponsabilidade fiscal, non? Bonificacións fiscais, pero non quero recaudar os impostos, porque eso, claro, me xenera un conflicto cos veciños e cas veciñas. Finalmente, falaba da delegación de Buenos Aires, hai que celebrar un caso, é dicir, para o Partido Popular xa non son embaixadas no exterior, cando falaban de Cataluña que solicitaban a embaixada. Ora nós vamos ter unha delegación que non é embaixada e iso seguro que ademais é unha boa noticia. Pero o que esqueceu dicir vostede é que o seu partido, o Partido Popular, votou ata en 2 ocasións en contra de darlle a nacionalidade española aos descendentes de españois. E, por tanto, tamén os galegos e galegas, que ata de agora somos galegos e galegas e tamén españois. Eu eso sí que o defendo. A última vez foi ca lei de memoria democrática. Eles votaron que non e vostede calou. Faláballe das autoestradas e faláballe da coherencia. Non é moi coherente pedir a gratuidade en España e non dala en Galicia. Isto é incoherente totalmente. Eu podo entendelo, ademais, que un pida a gratuidade, nós defendemos esa gratuidade, por certo, hai un incremento nas bonificacións do 75%. Unha persoa que se desprace, é unha curiosidade nada máis, pero creo que lle interesa. Unha persoa que se desprace entre Carballo e a Coruña 20 días ao mes para ir a traballar ou estudiar, paga 89,25 euros mensuais, incluídas as ridículas bonificacións das peaxes que ten instalada a Xunta de Galicia nesa autoestrada. Poñamos o mesmo caso, pero para unha persoa que se despraza tamén eses 20 días ao mes entre Caldas de Reis e Santiago. Un tramo de autoestrada similar, lixeiramente máis longo, paga 49,50 euros. Bueno, abonda xa de demagoxia, non? A cuestión está clara. Pero o importante é a coherencia de decir, se eu pido a gratuidade da AP9, tamén estarei disposto a darlle a gratuidade ás autoestradas de Galicia. Hai veciños, remate, por favor. Remato enseguida. Remate, gracias. Remato xa. Política social. Outra vez co dos 3.000 millóns. Bueno, ahora xa temos a cifra, eran 2.500, ahora xa temos unha cifra estable que son 3.000 millóns. Non sabemos de onde veñen, moito me temo que serán moitos deles da época de Mariano Rajoy, pero volvo a dicir unha vez máis, se iso non lo debe o Estado, reclamemos. Oye, por recursos de constitucional andamos moi lixeiros, pero para reclamar 3.000 millóns logo non podemos reclamalos. Pero que tipo de goberno é este? Reclamémoslo, chegamos adiante. Remato nada, en un minuto. Remato nada. O peixe, simplemente que parece que tiña unha teima co bono peixe, pero non é certo. A final, vai haber bono peixe este ano ou non? Ya veremos, yo dirá. En todo caso, é consciente unha cuestión que me parece perfecto, que se reclame esa reducción do IVA. Remato, de verdade. Remate, por favor. Unha reducción do IVA me parece importante, pero vostede sabe que cando hai unha caída do consumo entre o 35
34 e o 40%. Realmente lle parece que esa é a medida que vai a contribuir a que haxa máis consumo de peixe? Gracias. Eu teño as miñas Gracias. dúbidas. E finalmente, pactar Gracias, con Vox. señor. Gracias, señor. Pactar con Vox. Gracias. Antes de Eso- repetir eleccións e Gracias, dar señor. inestabilidade, Gracias, non pasa señor nada. Besteiro. Esta é a Gracias. conclusión. Gracias, presidente.